Buenas tardes a todos y bueno, agradeceros vuestra presencia, aunque sea virtual, en esta sesión del tercer ciclo Aida Fernández Ríos, realizado en colaboración entre la Real Academia Galega de Ciencias y la Diputación de Pontevedra, que como sabéis, su objetivo es difundir la ciencia pues, al gran público. Bueno, después de 2 sesiones que habían estado centradas en diferentes aspectos de la medicina y de la tecnología farmacéutica, ahora en esta sesión ya cambiamos un poco de temática, otra temática muy interesante que es sobre la ciudadanía y cambio climático. Como sabemos, sabe todo el mundo, pues el cambio climático pues es uno de los mayores retos ambientales, ¿no?, que se enfrenta la humanidad en este siglo XXI, pero desafortunadamente aún hay algunas personas que piensan que la contribución que ellas pueden realizar, o sea, la contribución individual para mitigar sobre todo la emisión de gases de efecto invernadero, pues que su contribución individual puede ser muy insignificante desde el punto de vista global, ¿no? Y eso es un problema que ocurre. Bueno, antes de presentar a la ponente de hoy, que es la catedrática María Loureiro, pues a quien le agradezco mucho su disposición, ¿no?, para impartir esta charla. Quiero darle la palabra a Olga García Escudero, que como en otras sesiones pues siempre nos acompaña. Olga García Escudero es diputada de Cohesión Social de la Diputación de Pontevedra, que os va a decir unas palabras. Hola, buenas tardes a todos y a todas. Bienvenidas a esta tercera conferencia del ciclo Aida Fernández Ríos, que en colaboración con la Real Academia y la Diputación de Pontevedra, ya es el tercer año que realizamos estas conferencias, que puedo dar fe de que están siendo muy productivas. Mucha gente se anota a ellas y sobre todo tenemos unos ponentes muy cualificados que nos están dando pautas de todo lo que está pasando. Y hoy le doy la bienvenida a María Loureiro y le agradezco la ponencia que va a hacer ahora en breve sobre la ciudadanía y el cambio climático, que es un tema candente en estos momentos por todo lo que está pasando. Y nada, espero que sea de vuestro agrado y luego nos vemos. Un saludo. Muchas gracias, Olga. Bueno, paso a presentar a la ponente, a María Loureiro, de una manera muy resumida. Bueno, María Loureiro es catedrática de Análisis Económico en la Universidad de Santiago, donde es investigadora principal del Grupo de Investigación de Análisis Jurídico Económico, ECO-IURIS, que es grupo de referencia competitivo de la Xunta de Galicia, y además está integrada en ECOBAS, que es el Centro Interuniversitario de Referencia en Sostenibilidad Ambiental, Social y Económica. Sus campos de investigación principales son la economía energética, la economía ambiental y la economía agrícola. María Loureiro se doctoró en Economía Agraria y Recursos Agrícolas por la Universidad Estatal de Washington y ha ocupado cargos en las universidades estatales de Colorado, la Universidad Carlos III de Madrid y en el Instituto Noruego de Investigación Bioeconómica. Ha sido investigador principal de un gran número de proyectos competitivos y de redes de economía financiadas por entidades nacionales, autonómicas y europeas, y actualmente participa en un proyecto muy relevante titulado Economía del Cambio Climático, Vulnerabilidad y Políticas de Adaptación y Mitigación en España, financiado por la Agencia Estatal de Investigación. En cuanto a servicios académicos y de gestión, María Loureiro ha sido secretaria de la Escuela Internacional de Doctorado de la Universidad de Santiago y asesora de los vicerrectorías de Investigación e Internacionalización también en la Universidad de Santiago. También ha servido en asociaciones profesionales, siendo vicepresidente de la European Association of Environmental and Resource Economists, lo que es conocido como EAR. Y también, para terminar, me gustaría mencionar la importante repercusión que tuvo el trabajo de María Loureiro sobre la valoración económica de los daños ambientales ocasionados por el derrame de petróleo del Prestige, ya que su informe fue utilizado por la Fiscalía en el proceso de reclamar en los tribunales los daños causados por dicho derrame. Esta fue la primera vez en España donde un juzgado admitió como prueba un informe de valoración sobre daños a recursos naturales empleando técnicas de economía ambiental. Antes de darle la palabra a María y que comparta su presentación, recordarles a todos que la presentación está siendo grabada
y que pueden formular a lo largo de la exposición, pueden formular las preguntas en el apartado de preguntas y respuestas que está en la parte inferior de la pantalla. Bueno, cuando quieras, María. Bueno, pois antes de nada, moitas grazas, Alicia, pola oportunidade que me dades, que me brindades, porque efectivamente todavía non son membro numeraria da Academia, entón agradezo especialmente a delicadeza que tivestedes de buscar ponentes de diferentes ámbitos temáticos e seleccionar alguén de socioeconomía. Entonces, gracias, Alicia, gracias tamén, por suposto, á Academia, saúdos a todos e moitas grazas por estar aí ao outro lado da pantalla. Hoxe, efectivamente, lles comentarei un pouco sobre o meu traballo que é pois, a economía no ámbito da economía do cambio climático, algunhas liñas de traballo que estamos a levar a cabo aquí e a importancia das mesmas. Se me permiten, nestes momentiños que me brindan, lles vou a contar un pouco que percepcións ten a cidadanía sobre o cambio climático e que aprendemos delas sobre que accións de mitigación e adaptación prefiren, tanto en termos económicos como sociais e outro tipo. E así tamén tratar de entender pois como podemos empurrar unha transición enerxética máis xusta, máis rápida, máis eficaz e a modo de peche xa unhas conclusións e reflexións finais se nos dá tempo. Bueno, que sabe a cidadanía ou que pensa a cidadanía do cambio climático? Os últimos datos que temos son do ano 2021, cando a Unión Europea fixo o Eurobarómetro aquí en todo o contexto europeo e ten unha edición especial sobre cambio climático. E lles preguntou de maneira xeral e aberta cal dos seguintes problemas consideraban que era o máis importante a nivel mundial. En España o cambio climático saiu como o terceiro problema máis importante, sendo a primeira, por suposto, a situación económica. Temos que darnos conta que isto é a situación COVID, a fame, a situación de pobreza, incluso falta de auga como a segunda máis relevante. Por elo, todo parece indicar que existe unha predominancia ou unha preocupación relevante sobre este tema a nivel español. E cando se les preguntaba, e agora, canto de serio pensas que é o cambio climático, 31% indicaban que era moi serio, gravemente serio, era un problema moi serio. Agora ben, un pouco o obxectivo desta charla é tratar de entender todos estes datos e que temos que considerar cando lemos estas estadísticas. Cando a mesma cidadanía, a mesma mostra, se lle preguntou se estaban dispostos ou consideraban que debería reducirse as emisións mentras facer offsetting, é dicir, compensación das outras que poderan aumentar para ser neutrais en carbono no ano 2050, en torno ao 52% das persoas dixeron que sí, que estaban totalmente de acordo. E de repente, ou non tan de repente, comeza a haber unhas determinadas dúbidas sobre que facer, como facer, ou non ver claramente a necesidade de reducir emisións, con outro 43% dicindo que máis ou menos estaban de acordo. Cando se les preguntou xa por feitos específicos, e lembren que decían que o cambio climático era o terceiro problema máis acuciante, o 76% da xente dixo que sí que fixera algo nos últimos 6 meses para mitigar ou adaptarse ao cambio climático. Despois lles preguntaron explícitamente que. E que fixo a nosa cidadanía? Pois verán que a maioría deles, ou unha de resposta con máis incidencia era esta de intentamos reducir o lixo e o desperdicio e reciclar máis. Ou intentaron consumir menos plástico dunha sola vez, é dicir, plástico non reutilizable, como as bolsas de plástico, etc. Ou intentaron, por outra banda, mercar, cando mercan novas tecnoloxías para o fogar, pensan que teñen que considerar o ámbito enerxético. Claro, estas parecen definitivamente ser accións moi pobres cando nos acaban de decir que é o terceiro problema máis grande que ten a humanidade a nivel mundial. Entón, como podemos reconciliar toda esta información e tratar de entender que pensa realmente a cidadanía e por que contesta como contesta? Este é un pouco o obxectivo da miña charla, que tratarei de facela o máis amena posible para tratar de que definitivamente tamén desde as ciencias sociais se comprenda cal é a problemática cando estudamos aspectos tan complexos como é o cambio climático. Ben, entón a pregunta que nos podíamos facer en xeral é, pois por que decimos unha cousa e despois realmente o noso comportamento real non vai de acordo ao que indicamos decir, ou o que indicamos que era unha preferencia moi importante. E desde a economía experimental e a economía conductual nos indican infinidade de circunstancias por que isto é así.
Por que non contestamos ou por que non matizamos suficientemente as nosas contestacións para facelas máis coherentes ca perspectiva real ou con nosa aportación real do que levamos a cabo. Algúnas das circunstancias conlevan certas inercias. Dis que sí a todo, por exemplo, ou non pensas suficientemente sobre o que vas a respostar. Tamén porque o comportamento é inobservable, ti realmente non tes unha tendencia clara de amosarte como mellor, o mellor individuo que eres. E así sucesivamente, hai infinidade de circunstancias culturais e sociais que implican que ao mellor non estás definindo claramente cal é a tua preferencia. Pero eu, deixando aparte todas estas que son moitas, voume centrar nun par de traballos que sí que penso que son relevantes. Ou, na miña humilde opinión, penso que podemos contribuir a algúns ou tratar de entender por que esta discrepancia entre o que dis e o que faz neste ámbito temático. Xa para sacalo de diante, permítanme falarles primeiro do que é o problema do polizón na economía. E a continuación falareilles do que é o problema de recolleita de datos en sí e o problema de interpretación de resultados. Ás veces tamén xorden outros problemas, como é, por exemplo, o feito de que non preguntamos adecuadamente a quen decide ou quen é o tomador de decisións. E, finalmente, tampouco ás veces somos moi activos porque pensamos que as cousas xa están feitas. Entón, lles vou a falar un segundiño sobre o que son o límite das solucións tecnolóxicas ao cambio climático e como a cidadanía as percibe. Bueno, o problema do polizón, que é isto? Por que en economía nos preocupamos do problema do polizón? E o polizón, no ámbito que aquí nos confire, basicamente, ou en economía se define como individuo que prefire obter un beneficio sin ter que pagar por el ou esforzarse por el. Este é o caso, no caso do mundo de Homer Simpson, sería o individuo que está aí sentado detrás da bicicleta, o free rider. Entón, cando falamos de cambio climático, o individuo entende perfectamente que hai un custo inherente ao cambio climático. Entonces, a pregunta é xa non se estás preocupado ou non, senón, quen pensas que debería pagar por este cambio climático? Unha das formas polas que se observa este problema do polizón é a través das respostas que levan inducidas outro tipo de comportamentos non especialmente altruístas. Por exemplo, que paguen as petroleiras. Eu non teño nada que ver con iso, eu non fixen o problema, eu nunca sei o problema. Ou tamén aquelas desde a perspectiva do optimista científico. Eu non pago ou non quero contribuir porque seguro que van a topar unha solución científicamente moi interesante antes de que se teñen que levar a cabo determinadas accións ou restriccións no meu comportamento. Bueno, o problema do polizón definitivamente dase en enquisas a nivel de ciencias sociais, especialmente cando os individuos teñen que contribuir con unha determinada doazón, un pago ou unha actividade práctica para solventar un problema concreto. Por exemplo, antes da pandemia, no ano 2019, o último inquérito que se fixo en España sobre como os cidadáns vían ou percibían o cambio climático, observábase que realmente, aínda que se indicaba que era un problema especialmente antropocéntrico, a hora de preguntarlles quen era o axente máis responsable, indicaban que eran as empresas. En torno ao 72%, en torno ao 70 e algo por cento dos individuos indicaban, o cambio climático xeraron as empresas ou xenerou no goberno ou outros países. É un problema tamén en determinada medida importado. Menos consideraban que o xerábamos cada un de nós. Indemais, para algúns era un proceso natural que non tiña nada que ver co home en si mesmo. Entón, este proceso de free riding ou de polizón é moi importante a hora de poder entender cales son os resultados. Porque se ben é certo que isto é consistente en economía, un feito consistente ao atopar o problema do free riding, eso non invalida os resultados xerais. Hai múltiples formas polas que vemos free riders cando se fan inquéritos. E moitas delas é o feito de que os individuos non están dispostos, por exemplo, a pagar ningún tipo de imposto, nin a considerar ningún tipo de gravamen para solventar o problema climático, neste caso específico. Voulles amosar unha base de datos gigantesca de tweets que fan referencia ao cambio climático en España. E só o 0,3% dos mesmos fan referencia a impostos. Por tanto, lóxicamente, querer pagar por algo non significa, ou mellor dito, estar preocupado por algo non significa que queiras pagar ou que estés disposto a pagar por evitar os danos do mesmo.
Entón, deixando xa aparte este problema do polizón, tamén me gustaría comentarles outros problemas relacionados co que é a calidade de datos en ciencias sociais en xeral. Moitos dos datos que nos empregamos son inquéritos, veñen de inquéritos. Por tanto, o que facemos aí é recuperar información de individuos que declaran determinadas preferencias en preguntas feitas de un xeito relativamente abstracto. Entón, estamos aí vendo que pode haber o que se chama os sesgos hipotéticos, é dicir, os individuos contestan de forma hipotética. Pensaría, gostaríame, etc., pero non fan a reflexión real sobre o que realmente queren facer ou están a facer. Tamén son datos que presentan, pois, por decirlo de algún xeito, unha foto fixa. E pode haber determinados tipos de sesgos, sesgos de atención, sesgos de entendemento, etc., etc. Todo iso motiva que a calidade dos datos ás veces non é tan óptima como debería ser. E con iso non digo que as estadísticas oficiais non sexan moi boas, co son. E cando se publican os microdatos tenden a estar depurados e son extraordinarios. Pero, sen embargo, cando vemos os agregados, como estamos a ver aquí, podemos inducir ou facer determinados erros se non somos especialmente cautelosos con estes comentarios que lles fago. Sobre todo, por exemplo, facer caso do feito de que existe unha porcentaxe de individuos que son o polizón, pero iso non invalida o resultado completo. O problema dos datos, para resolvelo, desde a economía nos xa levan dicindo que nos temos que centrar tamén non só en recoller inquéritos, senón en recoller outras bases de datos a través de Big Data. Refírome a todos estes outros datos que existen hoxe en día disponibles, da gran fortuna que temos non de ter esta tecnoloxía hoxe en día, e que nos permiten recuperar información sobre, por exemplo, movimentos de pasaxeiros, sin ter que preguntarlles, bueno, pois que a onde van, canto tempo destinan a viaxe, etc., etc., ou ter eses posibles sesgos de recordatorio, sesgos de inconsistencias, etc. Como a isto, pois estamos a recoller datos de infinidade de fontes estadísticas en fontes públicas e datos satelitais que a finalidade de entender que está a acontecer co cambio climático en xeral na perspectiva das ciencias sociais e do impacto económico que isto te acarrea. Entón, decirtes que a nivel internacional existen infinidade de proxectos superinteresantes que tratan de utilizar bases de datos xigantescas, Big Data, para estimar mellores modelos económicos ou para ter mellores estimadores, por exemplo, da inflación. A inflación, un proxecto pioneiro que existe é o The Billions Prize Project, que a partir de aquí o MIT está recopilando toda esta información de compras e ventas online, segundo estamos a falar, e son capaces de obter IPCs, índices de prezo ao consumo, para todos os países do mundo prácticamente en tempo real. E así, todo, pois, por suposto, hai moitos traballos feitos a partir de Google e Google Analytics e todo o seu equipo de investigadores que tratan de predicir e predicen de maneira moi extraordinaria tasas de éxito de determinados produtos ou ben, bueno, pois incluso como se comportan os individuos na pandemia. Dunha maneira moito máis humilde, nós tamén aquí na USC estamos a recuperar datos sobre o impacto do cambio climático a través de redes sociais. En concreto, facemos uso do que é o análise do sentimento aplicado ao cambio climático. Estamos vendo, bueno, pues, como xurde a preocupación do cambio climático, como se entende, como se ratifica a posteriori e que realmente a xente está facendo ou non facendo para evitar de dito o cambio climático. Como lles digo, empregamos Twitter para que? Pois para recuperar todos estes datos, todos estes tweets, todas estas conversas que están acontecendo basicamente a tempo real en dous idiomas fundamentais, en castelán e inglés a nivel mundial. Entón, a nivel mundial estamos xerando esa base de datos significativamente grande que cruzamos con outros datos socioeconómicos e sociodemográficos para entender o impacto do cambio climático no lugar onde vive o individuo. Houve proxectos semellantes, xa a nivel internacional, pois un de Nacións Unidas que se chamaba PULSE, no cal tamén se baixaban uns datos algo parecidos. Pero a nosa idea aquí é profundizar no que é o cambio climático, o espectro global, tratando de entender cales son as súas ramificacións económicas e sociais. Para ele, hoxe en día, contamos con unha base de datos moi grande, en torno a 100 millóns de tweets, dos cales témolos en dous idiomas predominantes, inglés e castelán, por motivos que lles explicaré a continuación, e de aí pues, enlazámolos con outras variables socioeconómicas, políticas, de preferencias culturais, incluso, por suposto,
con datos xeorreferenciados de temperatura, por tanto sabemos, por exemplo, a unha persoa que está escribindo sobre cambio climático, onde escribe, cando escribe, que circunstancias o rodean, aspectos socioeconómicos, se a temperatura exterior incluso sabemos, etcétera, etcétera. Eso para o 3% das persoas que se permiten xeorreferenciar, é dicir, que dan permiso a aplicación a moitas aplicacións, entre elas a de Twitter, a determinar en que localización están. Entón, estamos construindo esta base de datos xigantes para ver, bueno, pues, cal é a incidencia do cambio climático no benestar humano. Se me permiten, voulles amosar, se podo amosarlles, a este vídeo que teño para que vexan un pouco cal é a natureza destes datos. A ver se me permiten aquí compartir o vídeo. Este é un pouco como parece a miña base de datos. Desta base de datos empezamos a recuperala, a recollela no ano 2019, temos datos hasta o 2022, como observarán é unha base de datos xigante, completamente internacional, porque este é un tema internacional, un tema global, donde existe unha predominancia clara hacia datos recolleitos en inglés e en castelán. O caso de Estados Unidos é un caso moi interesante porque combina nun mesmo país os dous idiomas e isto nos permite ver un pouco cal é a incidencia en xeral de como está sendo o comportamento a nivel internacional do cambio climático. Ou os individuos. Este é en España, de onde veñen os tweets, basicamente están concentrados nas grandes capitais españolas, Madrid, Barcelona, Bilbao, Sevilla, etc. Pero tamén, como observan, se fala de cambio climático e con bastante incidencia no noroeste peninsular, cousa que non era común hasta hai ben pouco tempo. Bueno, e que facemos con todos estes datos? Con todos estes datos, primeiro facemos un análisis cualitativo, entender de que fala a xente, como percibe o cambio climático, e a continuación cuantitativo. Bueno, entón, de que fala a xente? Pois cando falan de cambio climático, basicamente falan de dúas cousas, do que son, por unha banda, o que son as causas e as consecuencias. As causas, as emisións, fundamentalmente. As consecuencias, inundacións, incendios, etc., etc., facendo incidencia específica a determinadas catástrofes ambientais como o incendio de tal sitio ou a inundación de tal outro. Estos son nun dos lados verán ano 2019, pre-COVID, e a partir na outra pantalla, na outra parte da pantalla, ao ano 2021, un período que xa podemos considerar relativamente no ámbito de melloría do post-COVID. Ainda que non podemos chamarlle post-COVID, pero sí sería cando menos a partir do que son os datos terroríficos do ano 2020. Se comparamos nos anos un pouco o cal é a porcentaxe de tópicos a destacar e a relevancia dos mesmos, verán unha cousa que é interesante, que xa de por sí di moito. Unha cousa que é moi relevante é que a xente, hoxe en día, fala moito menos do cambio climático do que falaba na época prepandémica, o cal ten moito sentido. Agora mesmo existen sobre a mesa outras circunstancias e outras preocupacións moi serias, pero cando falan de maneira moito máis preocupante, cousa que lles vou amosar no momento. Con respecto a de que falan o texto en España relacionase moi ben con outros países tamén moi vulnerables ao ámbito climático, como por exemplo México, pois de igual forma falan de furacáns, falan de incendios, falan de inundacións, etc., etc., moi parecido ao panorama español. Pero cando despois utilizamos todos estes datos textuais para sacar números índices e ver índices, por exemplo, de preocupación, de sentimento hacia o cambio climático, as cousas empezan a ser moito máis interesantes. Entre outras cousas porque podemos facer análise econométrico dos resultados e ver un pouco cal é a relación causa-efecto entre esta preocupación ambiental ou que xurde unha preocupación ambiental máis grande e a aplicación de determinadas políticas. Non lles vou a contar todo o que está por detrás desta inxente número de algoritmos, pero basicamente o que se fai é obter que de todos estes tweets se pasan por determinados procesos para que despois hai que limpalos, por suposto, faise unha limpeza do texto, onde as palabras quedan na súa raíz, e a continuación pasan por determinados algoritmos que lles dan determinados pesos segundo sexan a utilización de palabras máis positivas ou menos positivas.
Existen infinidade de algoritmos, non me vou a parar aquí para comentarlles, pero sí lles vou indicar que aquí o que vou presentar basease nun dos algoritmos máis comúnmente empregados que se chama Affine. E a idea é que, basicamente, un tweet, tal cual se escribe, pode ser máis positivo ou menos positivo. Todo depende un pouco todo depende, por suposto, das palabras utilizadas, a incidencia das palabras, e incluso tamén non somente as palabras, senón os emoticonos que acompañan, por eso escollimos Affine. Desde esta perspectiva, hai palabras que teñen unha puntuación máis negativa ou se consideran máis negativas, por exemplo, a palabra morte ten unha carga moi negativa, mentres que a palabra festa ou cumpleanos pode ser caracterizadas por palabras moito máis positivas. Todo este análisis sociolingüístico determina que, dependendo do que é a porcentaxe de palabras positivas e negativas empregadas, se computa o que ven a ser unha media ponderada de individuo, e esta media ponderada está relacionada, neste caso concreto, con cambio climático, e podemos ir vendo como a incidencia de palabras negativas aumenta e como tamén a preocupación hacia o cambio climático vai aumentando. Este é un pouco algunhas das medias que se empregan para calibrar, para estimar o que é a media, ou sea, ese sentimento calibrado do individuo. O que lles podo amosar aquí é que desde 2018 ata a actualidade, o que son os países de lengua española, que teñen unha base de datos, que son prácticamente todos a nivel mundial, decirlles que o país que máis sufriu e que máis sentiu a nivel doméstico o impacto do cambio climático foi Chile. De feito, no 2021 hai unha caída moi importante no que é a percepción hacia un aumento de preocupación moi significativa no que é o impacto do cambio climático, mentras que, en xeral, existe unha tendencia, ainda que non se ve moi claramente aquí, sí que existe unha tendencia negativa, é dicir, cada vez estamos lixeiramente máis preocupados sobre este aspecto. Isto pode amosarse, como lles digo, por índices de frecuencias de utilización de palabras, repetición de palabras, análisis de textos máis sofisticado, etc. Pero nós non facemos porque nos centramos máis no que é a valoración do que é o índice de sentimento deste cambio climático e como ese sentimento se move e altera con respecto ao tempo. Estes son dous gráficos que observan antes da pandemia e despois da pandemia para dous países, España en vermello e Estados Unidos a parte que fala os latinos de Estados Unidos en verde. Como observarán, pódese facer unha análise completa a nivel internacional sempre cando haxa os datos base disponibles. E case tamén en tempo real desde que tes todo programado. Entón, que sabemos? Non lles vou a encher de detalles, pero sí que sabemos que se nos centramos na liña vermella sempre hai unha caída de sentimentos no verán. Isto pasa antes da pandemia e despois da pandemia, en concreto o mes 8. Que significa? Entón, significa que existen movementos relacionados co verán, a xente se fai máis ecas olas de calor, por suposto, os individuos perciben o problema do cambio climático de xeito moito máis acuciante no verán que en xeral no inverno en España. Isto tamén se trata porque estamos no hemisferio norte. E, a súa vez, pois tamén, como podemos e sabemos a xeorreferenciación dos individuos, estamos observando, como o cambio climático se fai máis incidente ou máis preocupante naquelas clases sociais máis baixas que en clases sociais máis altas. E así sucesivamente. Que lles podo decir en xeral? Está mudando o sentimento da cidadanía hacia o cambio climático? Pois sí. O sentimento está decrecendo, o índice de sentimento está baixando, por tanto, o que nos estamos atopando é que na actualidade a xente está máis infeliz co ámbito de cambio climático que anteriormente á pandemia ou anteriormente ao no ano 2019. E isto pasa para todos os países que teñen a base de datos, excepto Venezuela, que é un caso moi estrano, onde tamén a calidade dos datos de CAIS sexa cuestionable. No caso dos países
de fala inglesa, bueno, pois aí atopamos un pouco de todo. Atopamos que hai unha relación tamén moi forte coa experiencia COVID, e iso pasa no caso de Nova Zelanda, onde hai unha preocupación moi significativa porque o ven moi relacionado co elemento COVID, e, bueno, lóxicamente Nova Zelanda foi un dos países máis estrictos con respecto a barreras de circulación, etcétera, etcétera, durante o período COVID. Entón, definitivamente, aí sí hai cambios estruturais nas preferencias, igual que en Sudáfrica, etcétera, pero non en todos os países. Entón, en xeral, que nos den os datos? Nos din que a preocupación está aumentando hacia o cambio climático, que actuamos como sensores realmente, e iso é positivo e é negativo. É positivo porque realmente nos facemos máis conscientes, pero a ser meramente sensores por agora nestas conversas, o que estamos a facer é que falamos de causas e de consecuencias, pero non necesariamente de como solventar as consecuencias, como solventar os problemas. É anecdótico e triste, pero, como lles digo, solamente no que é a base de datos española, solamente o 0,3% de individuos fan referencia ao que é a política pública máis importante desde a perspectiva económica para mitigar o cambio climático, que é o carbon taxing, é dicir, os impostos de carbono. Só 0,3% fan referencia a isto. Entón, que me gustaría suliñar desta perspectiva? Suliñar o feito de que os inquéritos, por suposto, dan información moi valiosa, moi interesante, que definitivamente sería moi interesante que todas as bases de datos publicáramos microdatos para poder nos depuralos, poder nos avanzar, poder detallar un pouco pois, a que se debe pois, determinados fenómenos nas respostas, que non necesariamente sexa que o individuo está contestando de forma errónea, senón que non se presta atención, por exemplo, o que é o problema do polizón, nin podemos depurar os datos de xeito adecuado. Non? E o que tamén amosan os meus datos é que definitivamente, bueno, pois sí, estamos a falar de un problema relevante, cambio climático, pero posto en contexto, a saliencia deste tema, cambio climático, en comparativa con outros de actualidade, por desgraza a COVID, pobreza e demais, pois empeza a ser relevante a partir de abril 2022, neste mes, no mes pasado. De feito, o Día da Terra, que foi o 22 de abril, foi o día que en España donde máis se buscou a palabra cambio climático en Google. Ese día, o Día da Terra, precisamente, parece que a partir de aí está aumentando de xeito moi significativo todo o que son as búsquedas e a curiosidade polo tema a tratar. Isto non significa que non fora un tema relativamente importante antes, digo soamente que esta forma distinta de ver os resultados implica que se os ves no seu conxunto, claro, pois estamos a falar de temas que teñen moito interese, pero relativamente, cando os comparamos con outros, pois, por suposto, perden interés, non? Ademais da importancia dos inquéritos e como debemos entender os inquéritos, hai outra cousa que tamén é moi relevante, que é que na propia calidade dos datos moitas veces non preguntamos a quen decide no fogar. E isto é un elemento moi relevante. Podes estar moi interesado ou moi preocupado polo cambio climático, pero non necesariamente iso implica que podes facer cousas para evitalo. E neste ámbito de traballo, se me permiten, lles vou contar unha experiencia que tivemos no que chamamos The Taifa Project, que foi un proxecto cofinanciado polo Banco Mundial e a Universidade Politécnica de Madrid, donde basicamente tratábamos de mellorar as condicións sanitarias e de benestar en xeral do que eran os fogares rurais do norte de Nixeria. Por non estenderme, solamente indicarles que esta parte norte de Nixeria é unha parte onde se fixeron grandes canales hai 20 anos, auspiciados polo Banco Mundial, se cambiaron as augas de distintos ríos. Isto deu como consecuencia pois, en determinadas alteracións ecosistémicas importantes. E tal é así que hoxe en día pois, hai unha herba que tamén a temos en España, a tifa, que basicamente o que está a facer é pois, colapsar todos os ríos, todos os canales, e crear un desastre socioeconómico bastante importante neste ámbito. Non? É unha planta invasiva, dáse moi ben, é difícil de erradicar. Entonces o que se pensaba neste proxecto actual é, bueno, pues sacarlle partido, non? É tratar de facer biogás dela. De feito, xa hai unha patente xerada por a Universidade de Vermont, que tamén eran colaboradores do proxecto, onde collían esta planta que ven aquí, e o que facíamos, e la poñen aquí,
E o que facíamos basicamente, bueno, ao final non se ve, era sacar biogás. Cando fomos a probar as novas cociñas, unhos pequenos fornos que traballaban con este biogás, foi a sorpresa de que recibimos información, recibimos mensaxes claros de que debíamos testar esta nova tecnoloxía, por suposto, cos usuarios, que eran as mulleres. E nosotros quedamos un tanto sorprendidos dicindo, por suposto, que vamos a testar. A sorpresa foi que, debido a aspectos socioculturais, lóxicamente, nestas comunidades rurais, o home pois, é o tomador de decisións do fogar e el decide sobre que, pois, como se vai a cociñar, como se van a levar a cabo determinadas tarefas domésticas, o tema da enerxía tamén, e así sucesivamente. Entón, claro, a sorpresa foi que nos pediran convidar as mulleres para facer os traballos de investigación requeridos e entender cales eran as súas preocupacións sobre as formas que teñen de cociñar. Non lles comentei, pero habitualmente teñen a cociña de leña encendida en pequenas cabañas durante 8 horas ao día, o cal implica que basicamente viven nunha situación interna ou doméstica de moitísima polución. A maioría dos nenos teñen enfermedades serias, respiratorias, a raíz do que é pois, toda esta exposición a fume constante, ademais. Entonces, bueno, pois víase esta posibilidad de presentar o traballo as microcociñas a estas mulleres que operarían con este gas que sae da tifa. Tal foi a sorpresa que as mulleres, por suposto, todas estaban moi optimistas con esta nova tecnoloxía e pensaban o tempo que aforrarían e o limpo que terían pois, as súas pequenas vivendas en comparativa á situación actual. Pero os homes tiñan outra percepción, estaban moi preocupados do que eran costes futuros, etcétera, etcétera, e non estaban tanto pola labor. Claro, despois, revisando a literatura, o que fixemos foi un estudo cunha metaanálise e vimos que realmente cando a maioría dos estudos que se están a facer de transición enerxética nos países en vías de desenvolvemento nunca xamais se pregunta ás mulleres. Se pregunta ao head of the household, que tende a ser un home, o cabeza de familia, e el resposta en nome de todos. Nosotros fixemos algúns experimentos controlados e vimos que basicamente se lle preguntábamos a mulleres ou se tiñamos a posibilidad de incidir ou convidar a mulleres a calquer demostración, o aumento do que era ou a probabilidade de aumentar o que era a utilización destes fornos con biogás, moitas outras cousas aumentaban máis dun 20%, de forma estadísticamente significativa. Entón, é importante tamén telo en consideración. Temos que preguntar, ou deberíamos preguntar, única e exclusivamente a quen toma decisións, a quen ten a capacidade de tomar decisións, se despois utilizamos eses datos para a política pública ou para tratar de entender se realmente a cidadanía está sendo consistente. Porque o que quero dicir é que o mellor están moi preocupados, pero non teñen a capacidade de tomar decisións ao respecto. Un último elemento que me gustaría comentarlles é o feito sobre o feito de que moitas veces non se levan a cabo accións reais porque consideras que hai determinados aspectos que xa están programados, é dicir, a eficiencia enerxética programada, por chamar de algún xeito. Nos últimos anos vemos que existe un gran aumento de sensores e o que se chaman smart meters, é dicir, medidores de tecnoloxías, medidores de consumos de auga, medidores de consumos enerxéticos, incluso pois, que te poñen a lavadora nos períodos valle, etcétera, etcétera. Bueno, todo eso a que pode levar? Pode levar a que o propio individuo pois, non sexa realmente consciente do que son os límites tecnolóxicos ou que con esa tecnoloxía ou non só por sí vai a cadar os aforros necesarios. Nun traballo con un compañero da Universidade de Vigo, Xavier Lavandeira, o que fixemos foi explorar un pouco toda esta necesidade ou esta non necesidade de actuación, de feito, de moitos axentes que traballan no sector de venta. Para eso nos centramos un pouco en tratar de estudar o que era pois o problema do axente principal, que é moi importante no ámbito empresarial, pero tamén no ámbito doméstico ou en moitos outros ámbitos. O problema do axente principal xurde da seguinte maneira. Existe un individuo, que pode ser o axente, que vamos a chamar o tomador de decisións, que é unha persoa que pode estar moi interesada en que levemos a cabo determinados procesos. Imagínense que na USC o meu axente me indica que debo deixar as luces apagadas antes de irme e o ordenador apagado antes de irme esta noite. Agora ben, eu son o principal,
E, por tanto, podo ter un interés incluso non especialmente relacionado co que teña o meu principal, é dicir, eu podo estar interesada en deixar o ordenador traballando, pois ben porque estou necesitando para facer un cálculo ou simplemente por comodidade miña de non ter que encendelo o día seguinte. Non? Isto le conleva que definitivamente pois, haxa, aínda que hai determinadas políticas postas en marcha e determinadas inversións feitas, non necesariamente se acaden aforros se o axente non colabora co que é o obxectivo do principal. Este é un pouco un experimento que fixemos no que é unha gran multinacional de venta de roupa que puxo sensores en todas as súas tendas. Nestes sensores pódese ver cal é a temperatura interna, pódense ver desviacións con respecto á temperatura exterior, pódense ver infinidade de cousas. En devanditos sensores, como poden observar, eu teño aquí un histograma do que son as temperaturas, e vense que as temperaturas fluctúan moitísimo, desde 17, moi frío, hasta 28, moi cálido para ser unha tenda. E, bueno, tamén observamos que, a pesar de toda esta tecnoloxía de sensores, tal era así que os encargados da tenda non poñían especialmente énfase no que o sensor estaba preprogramado para facer, senón o que les consideraban. E o que les consideraban pois, tiña determinada inercia. E a viña pois, marcado por unha trayectoria histórica de como facer as cousas. E tamén por os seus propios incentivos. Tal é así que, en vez de utilizar toda esta tecnoloxía intelixente para buscar unha temperatura óptima que non fora moi distinta da temperatura exterior, pero ainda así cómoda e confortable, eles optaban por unhas temperaturas extremo. Temperaturas extremo de xeito que no inverno tiñan a temperatura máis cálida de todo o ano e no verán tiñan a temperatura máis fría de todo o ano. Isto é completamente contraproducente, no senso de que cando tratas de aforrar enerxía e cando tratas de evitar o que é pois, consumos excesivos, tens que buscar temperaturas que estén máis ou menos acorde ca temperatura externa, pero que che den un grau máis ou menos, un grau ou 2 arriba ou 2 abaixo con respecto a esa temperatura externa base. Como verán, parece imposible, pero nunha multinacional moi significativa, as temperaturas que se establecían eran moi parecidas ás de calquer fogar na nosa casa. Nos, por inercia, tamén poñeríamos o termostato moi alto en inverno para estar quentiños e no verán pois, trataríamos de ter frío. Isto a que conleva? Conleva a que moitas dos aforros moita da tecnoloxía que se está aplicando para reducir emisións, para reducir consumos, realmente non funciona, porque a tecnoloxía, ao fin e ao cabo, está suxeita ao man do home, ou a acción humana, e a acción humana está contaminada por determinadas inercias previas que non a teñen que ver. A maiores tamén pode acontecer que estes determinados xestores de tenda vexan a temperatura como un elemento moi importante á hora de maximizar as súas ventas. Explícome, se durante o inverno tes as tendas quentiñas, te caes a xa xente que veña pois, a ter un momento cómodo aí dentro. E o mesmo pasa cando é verán e tes a temperatura moi fría ou moi agradable con respecto á temperatura exterior. Claro, eso significa que ti tes os teus propios incentivos que se desvían de forma moi considerable do que son os incentivos que pode ser o principal ou a empresa en xeral. E isto é algo moi importante que está a acontecer non só no que é o sector empresarial, moito do sector empresarial, senón nós, a nivel individual, aínda que teñamos tecnoloxía, moitas veces tampouco sabemos empregala ou sabemos sacarlle o máximo. Entón, xa para ir concluindo no tempo, porque prometera unha conversa en torno a 45 minutos, é moi importante, moi importante que tomemos que sexamos consciente de varias cousas. Primeiro, que nos dimos datos, é dicir, os datos nos indican que cada vez existe unha preocupación máis clara hacia o cambio climático. Segundo, é moi importante que pensemos en tomar unha conciencia activa, en buscar solucións activas. Eso implica que non querer falar de impostos non significa que non vayas a ter que pagar prezos máis altos porque vai haber sequías ou porque vai haber restriccións. Entón, é moi importante facerse a cargo con un discurso relevante e considerar que necesitamos centrarnos no que é o ámbito temático ou centrarnos en cambio climático en todas as perspectivas do que é a nosa vida. Cando fagamos ca compra, cando fagamos compra de roupa ou provisión de enerxía, etcétera, temos que pensar nun aspecto moito máis amplo.
E, sobre todo, o que temos que facer é informarnos. Hoxe en día existen infinidade de fontes de información que van a facilitar e única e exclusivamente eu penso que van a ser as máis facilitadoras do que pode ser unha transición máis xusta e máis rápida. E por que digo isto? Digo isto porque senón o que aconteceu a semana pasada vai a suceder de forma bastante continua. Virían moitos de vostedes na prensa que o presidente de Iberdrola chama tontos a moitos dos consumidores que temos a tarifa regulada. Eu sou unha delas. Non? E o mellor non é que sexamos tontos, o mellor é que simplemente somos desconfiados hacia o que é o mercado libre. É que sempre hasta aí pouco sempre tivemos mellores prezos no mercado regulado que no mercado non regulado. Por elo, é interesante ter toda esta información, saber como desde a perspectiva de ciencias sociais podemos depurala, podemos ser conscientes de que nos dicen os datos, cales son as limitacións dos datos e novas posibles fontes de datos para tratar de achegarnos dun xeito máis importante ou máis informado que é a política de cambio climático ou o impacto do cambio climático en si mesmo. E con isto, pois xa lles dou as grazas, quedo a súa disposición para contestar a todas as preguntas que poidan ter. E pido disculpas porque estive toda esta semana bastante enferma e non me teño incluso algunhas dificultades para seguir hoxe contando as cousas, pero en breve confío en poder facelo. Así que moitas grazas. Muchas gracias, María. Bueno, animo a la gente que está conectada. Tienes incluso a alguien desde Angola conectado. A ver, podéis, como os dije antes, en la parte de preguntas y respuestas, hacer cualquier pregunta o comentario. Mira, María, a mí me pareció muy interesante todo lo que has contado, pero ¿tú crees que realmente, bueno, dices que cada vez la gente está más preocupada por lo que por todo esto del cambio climático, pero si le preguntas a la gente realmente cuál es el motivo, por ejemplo, ¿por qué es importante para usted ahorrar energía? Que la gente se plantea desde el punto de vista ambiental disminuir el número de gases de efecto invernadero, realmente dice no, es que es para intentar disminuir la factura de la luz o del gas. Realmente. Bueno, moi importante. Eu creo que é unha doble motivación, non? Claro, si reduces o consumo, definitivamente pagas menos e tamén está este win-win de que efectivamente haberá menos emisións. Pero ben é certo que a maioría da xente hoxe en día te vai a decir, pois por un motivo puramente egoísta, reducir o consumo, non? Pero iso tampouco nos ven mal, se temos unha perspectiva máis ampla, tampouco nos ven mal. Se van a reducir o consumo é porque aí temos o instrumento prezos, que para os economistas son sagrados, este instrumento prezos, e o que fai basicamente é, se están establecidos desde unha perspectiva como están agora tan altos, pois definitivamente desincentivan o consumo, ou determinado tipo de consumo, porque por outra parte tamén é certo que a demanda é moi inelástica. E hai que ter un pouco de cuidado cos instrumentos de prezos, porque pois efectivamente pois poden xeran de feito moitos desequilibrios son, bueno, hai que correxilos non con outros instrumentos fiscais como poden ser subvencións, etcétera, etcétera. Vale. Pero sí, non necesariamente todas as respostas que vamos a ter vai ser por un motivo ambiental, pero sí é certo que o motivo ambiental cada vez tamén cobra peso en sí mesmo. A igual precio, o mellor decides apagar a luz para non emitir tanto. De acuerdo. María, puedes dejar de compartir, así se te ve mejor. Disculpa. Nada, no pasa nada. Así nos vemos. Sí. De acuerdo. Mira, yo sigo con comentarios. Has dicho que Chile era el país más preocupado, ¿no?, por el impacto del cambio climático. No sé si lo comentaste o se me despisté. ¿Cuál es la razón? Sequías. Por la sequía. Sequías moi severas. Sí. Entonces aí, durante o ano pasado, se viu un aumento de preocupación moi significativo en este país en concreto, que está moi relacionado con sequías moi severas nunca antes experimentadas, que deixaron de feito a, bueno, moitos animales pois sin
O sea, houve moitas mortes de animales, moito efecto na biodiversidade, etcétera, e escasez de auga en moitas cidades. Y también otro que me hizo, bueno, cuando dijiste que en España en el verano, la gente estaba más preocupada, ¿no? O más... Y no podía ser al revés, porque en verano estamos todos más relajados, hay mucho más, sobre todo agosto, es el mes de vacaciones, y dices tú, pues pienso en otras cosas y no pienso en cambio climático. Podría ser lo contrario. No, podía ser, pero non é, porque cando estudias un pouco o discurso, ves que é un discurso moi negativo, moi preocupado hacia eventos extremos. Tamén é certo que durante o verán habitualmente temos algún incendio, ou temos dunas, ou temos algún episodio climático que realmente condiciona, ¿no? Entonces se observa claramente que sí que hai unha preocupación que se amosa unha preocupación crecente no verán, ¿no? Sí que podería haber tamén unha preocupación no inverno, pero é máis notoria no verán. Pero eso sí, tamén se me permitides a expresión coloquial, acordámonos de Santa Rita cando chove, non? Ou cando trona, no senso de que relacionamos cambio climático ca existencia destos eventos extremos nese momento, e ao mellor tamén é moi importante ter outro tipo de discurso e a relación con outro tipo de circunstancias non catastróficas. De acuerdo. Aquí Juan Lema, o dos participantes levantaron la mano, pero creo que no pueden. No sé si pueden... Ah, sí, Juan está... Sí, no puede hablar, lo que pasa es que intenté mandarlo por chat y no funciona, no fui capaz de mandarlo. No, pero debes mandarlo por preguntas y respuestas. Por preguntas y respuestas, pero, pues tampoco. Bueno, pues ahora ya tú eres panelista, puedes hablar. Claro. Oye, gracias María por la presentación, foi moi interesante, además con datos moi reais e moi... Eu tiña unha dúbida en relación á percepción social, se hai algún sesgo en relación non ao nivel cultural, que supoño que sí, pero sí ao nivel económico. Sí. É dicir, os máis ricos son máis preocupados polo cambio climático ou son as clases medias máis preocupadas ou os máis pobres? Hai algunha relación directa entre o estatus económico? Sí hai, pero en España especialmente tes que cruzala tamén co que é o espectro político. Entonces, dígonse, bueno, isto pasa en moitos outros países, na gran maioría, non? Entón, non te podo contestar a nivel global. É a clase alta máis preocupada polo cambio climático? Dicirche, se a clase alta por exemplo, vota a extrema dereita ou a dereita, probablemente non está tan preocupada que teris paribus como a mesma clase social que vota á esquerda. É o que nos están dicindo as estadísticas. Entón, temos que ser conscientes de que hai varios gradientes, unha delas é o aspecto económico e outra é o político, non? Entón, ser capaces de cruzalo para entender. Por eso que todo depende un pouco, ao mellor tú me preguntas en termos medios, considerando xa a diferencia ou a discrepancia que pode haber desde a perspectiva política, cal é o aspecto, a clase social máis preocupada polo cambio climático, independentemente da súa cor política. Pois aí probablemente sexa a media, porque a clase alta ou moi alta, moitos deles xa teñen infinidades e tamén agora vamos a matizar que se entende por preocupación hacia o cambio climático, pero se a preocupación financiera dos teus recursos probablemente sexa a clase media. A clase alta habitualmente, bueno, pues xa ten unha serie de mecanismos, de resortes, sexan seguros, sexan outro tipo de circunstancias polas cales ten máis protección, tanto social como eles mesmos, non? Entón, si hai diferencias por clase social, é arriscado contestar esta pregunta así en blanco, hai que matizala moito polo ámbito ou polo espectro político, que é moi determinante en España, e tamén incluso algúns aspectos culturais de onde vivas, e se tes máis relación co medio natural ou non. Entón, é un pouco difícil, Juan, de contestarche a nivel global. A ver, é que eu intuitivamente diría unha clase media, porque ás veces as clases altas, pois, bueno, ao mellor, porque a clase media lle preocupa o planeta, pero tamén a economía. Sí. As clases baixas probablemente é un problema de tipo de acceso cultural, pode ser.
a clase media ten un acceso cultural correcto e ten unha preocupación tamén económica, é dicir, que combina as dúas cousas, porque eu creo que como poucas veces se veu neste momento... E é máis vulnerable. E é máis vulnerable que a clase alta. Pero eu creo que poucas veces veuse como agora a relación entre progreso social, incluso político, e todas as medidas que están a favor do cambio climático. A guerra en Ucrania nos está demostrando que en realidade non estamos buscando unha economía máis ecoloxista, sino unha economía máis real, realmente, unha economía que nos beneficia máis a todos. É dicir, se escapa un pouco o que é o concepto de buenismo, non? De facer as cousas polo ben da terra, sin decir que non nos queda outra, curiosamente, non? É verdade. Tes toda a razón, efectivamente, sí. Sí, bueno, a guerra en Ucrania está destapando moitas cousas, non? Está nos facendo conscientes, tratar de entender, bueno, pues cal é a importancia de quenes son incluso os proveedores de gas, cousas que nunca xamais pensáramos, ¿no? Que as tomábamos como dadas ou que nunca consideráramos no que é a nosa toma de decisións habitual, agora estamos vendo que é relevante, ¿no? Está poñendo de manifesto algo que é moi interesante, que é a propia posibilidade de autonomía, de xerar fontes enerxéticas alternativas, ¿no? De aí, pues, penso que tamén en España nos temos que facer con un propio discurso, ¿no? Porque temos moitas fontes enerxéticas, moitas capacidades enerxéticas, e, bueno, pues, tamén, aparte das dificultades que estamos a ter agora e dos posibles dificultades co abastecemento a curto prazo, pois hai outras resortes aos cales poderemos, se temos sorte, pois, utilizar no medio e longo prazo, como pode ser máis enerxía pois, solar, etc. No? De feito, hoxe salían as estadísticas, o país europeo que ten máis grid solar instalado resulta ser Dinamarca. É curioso, non? Que sexa Dinamarca cando nós temos tanta capacidade. Pero ben é certo que tamén isto é necesario, ao mellor está ben non ser os primeiros, non ser os top, porque así podemos facer unha reflexión sobre que queremos facer e como queremos facelo, porque todo ten un custo de oportunidade e é necesario pensar, non? Como establecer as prioridades. Muy bien. Bueno, pues... Si no hay más comentarios... Si me permites, Alicia, si estamos así en plan de tertuliano, que me parece... Muy bien, que tenemos tiempo, sí. Claro, porque tamén hai outra cosa que me pregunto, hasta que punto esa implantación de tecnología, por exemplo, de placas solares, ten algo que ver as políticas, non só a política enerxética, sino o peso político das compañías eléctricas. Eu, por exemplo, sei que en outros países en donde a instalación de unha placa solar é extremadamente fácil. Eu teño familiares no Reino Unido que viven no norte, teñen 1100 horas de sol ao ano e teñen instalado unha placa solar e enchufan e apagan cando queren. Aquí a economía da placa solar naceu como un concepto de producción masiva, de producción de grandes superficies. Entón, me pregunto hasta que punto a ciudadanía ten algo que ver, efectivamente, a economía tamén, pero entro nesta outra parte da influencia das compañías enerxéticas sobre a política do país. Como ves isto? Bueno, eso é fundamental, non? O que vimos aquí en España foi que houve moitos vaivenes co tema de enerxía solar e os dereitos, por exemplo, o dereito á venta, etc. O que é importante, o que aprendemos do ámbito este das placas solares e os vaivenes legislativos é a importancia que teñen o feito de que exista determinada regulación algo estable no tempo, non? Porque senón, efectivamente, pois todo se queda un pouco desde a perspectiva especulativa, non? E non tan planificadora como pode ser no Reino Unido, onde a xente, pois, efectivamente mercou as súas placas, tiñan claro que desde o primeiro momento podían vender o excedente, que iban ser excedentes limitados, etc. Entón, eu penso que é moi importante, independentemente do poder de lobby que teñen algunhas empresas, tamén é moi importante pois ter un ámbito, un espectro normativo claro, non? Porque se estamos poñendo dificultades a xente porque teñan o seu propio placa solar e vendan a rede, e vender a rede pois é un proxecto xa estratosférico, pois é realmente moi dificultoso e é malo para todos. É moi malo para todos, é socialmente moi negativo. E é unha cousa que definitivamente temos que traballar e mellorar para ser máis competitivos e tamén para nós ter un propio discurso de que queremos facer e que medidas queremos tomar e como podemos solventar isto, non?
Eu creo que temos que ser moito máis activos en xeral. Agora mesmo o que amosan os datos é que estamos a ser relativamente pasivos. É mal momento, a COVID deixounos a todos a medio gas ou a cuarto de gas, pero dito eso, é certo que temos que pensar en como reivindicar solucións, en como vamos a resolver isto, en que papel podemos xogar e non xogar. E isto todavía non se está debatindo. É triste, pero por infinidade de datos que teña de España non aparece un discurso claro sobre que queremos facer e como queremos afrontar a crise climática. Eso todavía non existe. Por eso eu reivindico que nos temos que facer socialmente máis informados e máis activos, porque se esperamos a que veñan solucións desde arriba, sempre vai a ser un problema. E un pouco, por decirlo Se me permites unha última pregunta, prometo se non facer máis. Nada. Xa como economista, preocupada pola economía ambiental, pero tamén pola economía enerxética, o cambio climático, me gustaría a túa opinión sobre a oportunidade que ten a economía europea ou española justamente neste momento, en donde parecía que o papel de Europa, por exemplo, no campo industrial ou no campo máis de desenvolvemento de novos produtos, pois estaba un pouco apagada, e agora, hasta que punto esta revolución enerxética é unha oportunidade para a economía, particularmente para as industrias europeas e particularmente para a española. Non sei se o ves como un problema ou unha oportunidade. No, a ver, se se fai ben é unha boa oportunidade. Se se fai ben, quero decir, se non se pensa claramente en que definitivamente, e ademais Elon Musk, de feito, que é agora o propietario de Twitter, así o dixo hai 2 ou 3 semanas, España é o país idílico para desenvolver enerxía solar. E é certo, pero tamén hai que levar a cabo un análisis custo-beneficio e pensar as cousas desde a perspectiva de que calquer, pois, por exemplo, o horto solar, pois o horto solar ten un uso alternativo, temos que pensar ben desde a perspectiva análise custo-beneficio a medio e longo prazo, pero se se fai ben, sí que podemos ser unha superpotencia definitivamente desde a perspectiva da enerxía fotovoltaica e de moitas outras, non? Entón, claro, cal é o problema? Que ese é o futuro que non é tan inmediato. Mentras tanto, hai estes anos que nos esperan, estas décadas de transición enerxética con prezos altos da enerxía fósil, con efectos redistributivos moi negativos para as clases baixas, para as clases máis pobres, e que teñen que ir acompañados aí con políticas de apoio, definitivamente, porque senón isto sí que vai ser preocupante. Por mí, moitas grazas, María. Mira, aquí tengo una pregunta de nuestro colega desde Angola. Te dice André Gaspar, desde Angola. Buenas noches. Parabéns por la presentación. Bueno, está en portugués, te lo voy traduciendo. Dice, el cambio climático es una preocupación general más, por lo menos lo que veo en Angola. Una preocupación más en lo que respecta al compromiso con el consumo de energía. Esto no es considerado por parte de las autoridades cuando cobran o consumo por estima en vez de consumo real. Sí. ¿Qué hacer? Bueno, es la traducción. ¿Qué hacer en un caso de esos? Bueno, é curioso, o do consumo estimado é moi curioso e non é solamente un problema de Angola, moitos países. Aquí tamén. Aquí tamén, o sea, non te preocupes que aquí tamén pasa o consumo estimado e é moi curioso que non podan ter unha lectura mensual do que son os nosos gastos en termos de kilovatios consumidos por mes, porque de feito se fai unha estimación porque supostamente non dan abasto. É algo que personalmente nunca cheguei a comprender ben de todo, porque non hai si hoxe en día se sabe absolutamente todo, porque non hai unha estimación real do que é, pero eu non coñezo exactamente a tecnoloxía que empregan para emitir estas facturas, pero me preguntas que facer, porque utilizan consumo estimado con respecto a consumo real. A ver, supostamente tú tes que pagar o que consumes e ao fin de ano
tes que asegurarte, ten que haber unha determinada legislación no teu país que te protexa ante pagos excesivos, é dicir, cobros excesivos por parte das empresas. Ti solamente tes o dereito, tes a obriga como consumidor de pagar o que consumes, non? E aquí, de feito, por eso te compensan, non? É dicir, que ao no mes 3, por exemplo, te compensan se no mes 1 e 2 conxuntamente pagaches máis que deberías ter pagado, non? Aquí, polo menos, si te compensan, espero que aí tamén. Pero non é xa un problema solamente, non sei se te refires ao feito de que é difícil en Angola pois buscar outros proveedores de enerxía ou se o prezo da enerxía que pagas é moi alto. Non sei exactamente o contexto da pregunta, pero hoxe en día case todos, che digo, estamos sufrindo algo parecido. Ya, María, tú decías que al final compensan, sí, pero realmente el consumidor al final no sabe bien si realmente está pagando a lo largo. Si haces una media en un año, lo de siempre, no entendemos las facturas. No, eso é un problema que temos. Entonces siempre piensas, bueno, sí, al final los que ganan son ellos, porque yo una vez sí haces una estima, pero realmente sí, es muy complicado. por eso nos temos que informar moito máis. Por eso temos que saber, por exemplo, en España, que nos convén, estar no mercado regulado ou estar no mercado libre. O mellor temos que facer as contas e que implica cada cousa. Son cousas que non nos plantexamos porque temos esta inercia de que estamos ben así, de que, bueno, sempre foi así, esta empresa sempre foi a nosa proveedora de enerxía, etc. Pero agora temos que pensar en enerxía como un commodity, igual que pensan eles, non? Por eso nos chaman tontos. Entonces, ver un pouco cal é a mellor forma que temos nós para ter ese suministro enerxético ao menor custo posible, non? Entonces, é unha cousa que temos que, creo que é unha asignatura pendente, informarnos desde esa perspectiva para tomar decisións un pouco máis coherentes, ¿no? Muy bien. Bueno, pues ya con esta vamos a dar por terminado. Quiero agradecerle, bueno, a todos los inscritos, a todos los participantes en la charla. Agradecerle también a Olga, que está aquí, que por cierto, que me equivoqué en tu apellido. Olga, te dije, tienes el micrófono cerrado, que te dije Escuderos. No Olga. pasa nada. No pasa Olga García Ballesteros, digo para la gente, ¿no? Que te conozca. Bueno, y nada, bueno, antes de despedirnos y ya cerrar la sesión, después ya no nos vamos a conectar, María, ya nos vamos a despedir. Pues le doy la palabra a Olga para que se despida de ti también y agradecerte, María, tu esfuerzo que con esta garganta que tienes, tu participación en este ciclo. Non son eu a que vos teño que agradecer a vos. Hombre, no, para nada. Nada, si no fuera por vosotros el ciclo no se podía hacer. Exactamente. Ten toda a razón, Alicia. Os ponentes sodes o principal a principal motivación pola cal facemos isto, porque sen vos isto non o poderíamos facer. Eu só teño unha reflexión despois de escoitarte, se todavía hai alguén que pensa que non existe o cambio climático. Sí. No sei, por iso plantexome como é posible que todavía haxe alguén que non crea niso. Nada, sí, está altamente correlacionado, de feito, con un determinado partido político en España. Punto. Pero correlación do 99%. Sí. Nada, agradecerte a túa ponencia e invitar aos restos dos panelistas a que o próximo xoves se unan a seguinte reunión que temos. Pues nada, de nuevo agradecer a todos y ya nos despedimos hasta la próxima. ¿De acuerdo? Muchas gracias. Bueno, hasta luego. Chao.